Moi boas, celtistas, que tal, como estamos? Terremoto en Casa Celta, Co tema de Fer, vaya historia. Esperemos que sala pola cláusula, si é que ten que sair. Si é que ten que sair. Este domingo, por favor, vos pido, non perdedes o programa, porque vamos a analizar o porqué desta fuga de talentos, o porqué nunca se chega a pagar a cláusula de rescisión, e o porqué outros equipos se remiten a potenciar o valor que teñen na canteira e vendelos polo precio xusto, e nós estamos de saldo por Europa, porque o noso DT puxo o equipo en saldo en 2 roldas de prensa. Este domingo vamos a intentar analizar todo, vámoslo intentar, vale? Dende o hermetismo que ten o noso clube e dende ata onde pode chegar a nosa análise. Fijaros, por exemplo, no Deportivo. O Yeremai, 30 kilos, o que o queira pagar, que o pague, e se non, siga aquí, en segunda división. Os espellos que temos que seguir, por moito que nos digan que non podemos alcanzalo, que algún día me gustaría que nos explicaran por qué, son os da Real Sociedade. Queres a Merino? Pagas. Está Merino hasta os 27 anos. Queres a Zubimendi? Pagas. Está hasta os 27 anos. Non é porque temos que vender os nosos valores aos 21 anos. Que pasa? Non hai un proxecto deportivo firme? Non hai ilusión por seguir nesta casa. Cal é o problema? Por favor, vamos a analizalo todo. Seguímosvos en A Fauteza Podcast.